Boas tardes, benvidos e benvidas todos e todas ao pleno ordinario do mes de xullo. É un placer ver a sala de plenos tan cheo, xa aconteceu máis veces, e o vaya que se repita cada vez que hai un punto de interese neste concello que adoita ser en todos os plenos que celebramos. Vamos a empezar co primeiro punto. Sí. Boas tardes a todos e todas. Me gustaría facer unha referencia ao pleno urxente, ler os artículos do ROC antes de empezar a sesión, porque, hombre, a ver, o señor secretario dirá... Teresa, perdona, non tes a palabra. Bueno. Non tes a palabra. Perdona, non tes a palabra. Non teño a palabra porque... Teresa, non tes a Está fora da lei. Non tes a palabra. E non está na orden do día, ni falaches comigo antes, ni nada. No, pero que... Vale, seguimos o orden do día. Primeiro, a ver, explicación do secretario. Ao ser un pleno extraordinario urxente, aínda que non se dé notificado a todos os concelleiros, non impide a súa validez. A ver, o ROC di: la convocatoria por una sesión extraordinaria terá lugar a apertura del correspondiente expediente en el que deberán constar las copias de las notificaciones cursadas a los miembros de la corporación. Punto 2. Siendo preceptiva la notificación a los miembros de las corporaciones locales de las correspondientes órdenes del día, en la Secretaría General deberá quedar debidamente acreditado el cumplimiento de este requisito. Esta concelleira non foi notificada en ningún momento. Pero non era un pleno extraordinario, un pleno extraordinario urxente. Non se rixe por esas mismas condicións. Ten que intentar notificarse. Non ten que efectuarse a notificación. A notificación, a convocatoria é do Concello. Bueno, se intentou, Teresa, se falou contigo por teléfono, pero bueno, igual, non está no orden do día, seguimos. Aprobación da dación de contas das actas do 26 de xaneiro e do 29 de xuño. Algo que dicir algún dos portavoces? No, somente incidir un poquinho no que xa dixo a compañeira do PSOE no pleno anterior, que se teña cuidado co resumo que se fai nas cuestións, porque revisando a do 29 de xuño pasado, pois hai cousas que, como está fresco, se poden recordar que desaparecen da redacción. Especialmente con aqueles xuizos, opinións, cuestión de valor, que teñen significado para a defensa das posicións de cada un e que nos sirvan para recordar no futuro cando teñamos que Se foi comunicado e sería de todas maneiras porque a funcionaria traballadora que fai as actas, pois escoita o pleno e xa sabe que se comentou isto, non? En todo caso, se algunha vez xa unha circunstancia de algo que realmente ten peso e importancia para calquera dos grupos, se pode traer unha pequena corrección e aprobamos aquí, non hai problema. Non? Para eso precisamente este punto, non? Pero creo que xa se comunicou e se lle recordará á traballadora que realiza esa función. Ben, pasamos entonces ao seguinte punto do orden do día. Son dous puntos semellantes de cuestión económica, polo tanto, ten a palabra, en primeiro lugar, pois, a concelleira de Dinamización Económica para explicar a necesidade e a vontade que ten este goberno de solicitar Sí, boas noites a todos e todas. Do que se trata precisamente de solicitar un crédito, primeiro aprobar provisionalmente o crédito extraordinario por un importe de, neste caso, nesta primeira moción, proposta, perdón, de 83.514,50 euros, coa finalidade da construción dun centro de recollida de animais abandonados e un segundo punto de autorizar a concertación dunha operación de endevedamento a longo prazo por ese 2016 dou un aforro importante neste Concello, un aforro neto de 1.180.000 euros, que ademais é un remanente de tesorería de 929.309 euros. A nosa intención como goberno da Cobra era utilizar ese remanente directamente en obras que consideramos de necesidade urxente para este Concello. Esa é a razón pola que pensamos nesta obra imprescindible, consideramos, de este centro de recollida de animais. Nos encontramos que, segundo a lei, ese aforro que conseguimos no Concello da Pobra non se pode realizar directamente en investimentos, sino que nos obriga a lei Montoro, nos obriga pois a amortizar a débeda por eses mismos cartos. Esa é a razón por que consideramos imprescindible acometer esta solicitude de decreto por, neste caso, 83.000 euros, 83.514 euros, para realizar esta obra que consideramos urxente e moi necesaria para este Concello, xa que hai moitos animais abandonados que están que non sabemos a donde levar, se están facendo pois todo tipo de se intentan dar solucións diversas, en gran medida gracias a pois a solidaridade da sociedade, pero consideramos que urxe que demos unha solución a este problema. Por eso, o primeiro creto o queremos pois convertir neste centro para a recollida de animais abandonados. Portavoz socialista. Bueno, eu leí no informe do interventor que di que podería repercutir negativamente no período medio de pagamento. Eu non sei se hai máis opcións, se hai que, o sea, máis abanico de posibilidades para utilizar o remanente de tesorería. Non sei se é ben así en pequenas, dividilos en pequenos cretos, se é mellor facer un creto xeral por todo as obras que se vayan a facer. Bueno, supoño que é unha decisión que toma o tipo de goberno con, bueno, co asesoramento, neste caso, da intervención municipal. Nos solamente, bueno, por lo menos ao Grupo Socialista, se lle presenta esta fórmula, non, para acometer esta obra mediante un creto que, bueno, nunha corporación de catro, bueno, mellor dito, de catro concelleiros, na que a maioría absoluta son, faltanlle tres, pois me imagino que cando se trae isto a pleno habrá un consenso ou un saber falado con tres concelleiros desta corporación, porque, bueno, a fórmula que se fai aquí é como se tuvera unha maioría absoluta. Entonces, un goberno en minoría, imagino, bueno, que ten que, imagino non, ten que negociar con outras forzas políticas ou con outros concelleiros para poder levar a cabo pois as obras que eles creen que é unha necesidade urxente. Vou esperar o debate, descoñezo si hai un acordo con tres concelleiros máis da oposición, ou co Partido Socialista se lle planteou en pleno, bueno, máis na comisión informativa se dixo que se iba a facer. Entonces, home, cando unha cousa, un goberno en minoría, un convencimento de que se vai a facer, me imagino que hubo negociacións, esperaría que falen o resto de compañeiros da corporación para ver as negociacións hasta onde chegaron, en que condicións chegaron. Luenea. Boas noites, gracias a todos e todas por vir. Ojalá que non solamente veñades máis veces, sino en cada vez que realmente, porque aquí todos os meses se solventan problemas máis ou menos importantes, de máis ou menos categoría, pero sempre esenciales e evidentemente necesarios para a vida deste Concello. Vexamos, a presentación que acabo de escoitar ao respecto da necesidade do creto para acometer un proxecto, a mí me dá a impresión que comenzar, como tantas outras veces, a casa polo tellado. Debemos recordar, facer un poquinho de memoria, que xa foi por alá, polo mes de novembro, máis ou menos, de 2015, cando o equipo de goberno, mellor dito, o partido que soporta ao equipo de goberno, Trouxo aquí unha moción a respecto do maltrato que sufrían os animais e da necesidade de asumir esos maltratos como un feito e, por lo tanto, proceder a tomar medidas que paliaran ese maltrato. Xa en aquel momento, dende o BNG, dixéramos que apoiar o benestar animal é algo que está, desde logo, na conciencia do BNG sin ningún tipo de dúbidas, e que animábamos ao equipo de goberno a que, precisamente, profundizaran na búsqueda das causas orixinais de toda esta cuestión, que son precisamente non aqueles que amamos e coidamos dos animales que están no noso entorno, senón precisamente aqueles outros que os abandonan e os deixan polas rúas, os causantes do problema, e animábamos a crear unhas instalacións que, partindo de algunhas xa existentes, puderan promover a partir de elas unhas instalacións mellores, máis amplas, máis dignas e, polo tanto, que de forma comarcal, de xeito comarcal, planto máis económico, posiblemente máis profesional, aos animales que sufren maltrato e abandono, calquera que sea estos animales. Pasou o tempo, subemos que nada se fixo, ou por lo menos, evidentemente, non fomos informados este grupo municipal das intencións ou dos traballos que levaba a cabo o equipo de goberno. No mes de xuño do ano pasado, este grupo municipal trouxe unha moción precisamente decididos a promover un refuxio de animais abandonados, sacrificio cero, cas mellores garantías de vida e de cuidado e de trato para os animais acollidos, crealo de forma comarcal. Falábamos daquela de que había unhas instalacións que se podían mellorar, que eran as de Ribeira, pero, lóxicamente, podían haber quedado a decisión deste goberno e desta corporación de propoñer unha nova ubicación para unhas instalacións modélicas e comarcais. Por recordar tamén un pouquiño, a cousa foi bastante ben durante un rato. O debate centrábase máis ou menos no que pretendíamos, que era falar da ventaxa ou do bo que podía ser para os animais abandonados conseguir ter unhas instalacións modélicas como xa hai en outros lugares, como son as da Diputación de Pontevedra ou o Refuxio de Santiago. Bueno, iba todo bastante ben. De feito, incluso recordamos que, segundo recollen as actas, a concelleira, a señora Hermo, decía que dábase conta que é un tema difícil porque hoxe en día non hai proxecto destas características e estamos totalmente de acordo co que recolle a moción. Parecía que podíamos chegar a un acordo en poñer o primeiro chanzo, o primeiro paso da creación, da promoción dese espazo de acollida de animais, pero a intervención, por outra parte, totalmente legal, lóxicamente, de unha persoa que se presentou como presidenta da protectora Moura e que dixo falar en nome dela e de outras asociacións, dela me refiero desa asociación, parece que fixo cambiar as intencións do goberno municipal e cando chegou o momento da votación, só o BNG apoiou realmente, bueno, perdón, o BNG e o PSOE apoiaron a creación deste refuxio comarcal. Ben, normalmente, cando en un concello se leva adiante un proxecto, primeiro se crea o proxecto. Se crea, se dibuxa, se busca ubicación, se presuposta, se orzamenta canto custa eso, fálase, se é necesario, especialmente en minoría, cos demais, a ver se se poden facer, se estamos de acordo todos ou suficientes con esa ubicación e con ese proxecto. A continuación se fai unha memoria tamén económica para ver canto vai a custar no futuro esas cuestións. Créase unha especie de borrador de convenio polo cual se mira cal vai ser o protocolo de actuación en estas cuestións e a continuación lévase a un pleno, se establece a bondade ou non para a corporación dese proxecto e a continuación se buscan os cartos. Aquí poñemos, como digo, o tellado antes da casa. Vamos a buscar os cartos sin que a corporación este, penso eu, totalmente satisfeita da necesidade da instalación e ao mesmo tempo da información suministrada. Eu, que si son da Pobra e que levo moitos anos, todos os anos que teño vivindo aquí, recordo moitísimo, con moitísimo Desagrado, porque así ocorreu cando pasaron cousas como estas, pero incluso con cantidades e con cousas moito menores. Estou falando de que agora, de repente, se nos trae un proxecto a este pleno na que se vai a dispoñer de cartos que son de todos os pobrenses, de todos absolutamente, que van a acabar, según as manifestacións do propio equipo de goberno, nas mans discrecionalmente aceptadas de unha asociación que se autonomina e autocualifica como suficiente para levar a cabo adiante ese proxecto e coidalo. Tamén é verdad que hai quen dentro desa asociación e fora parecen ter o monopolio do cariño aos animales. Pero, lógicamente, non é así. Por lo tanto, o BNG ven a denunciar aquí moi claramente que aquí hai unha colisión de intereses entre público e privado, porque falamos de cartos que pertencen a todos os pobenses e pobensas, e que ademais hai unha colisión entre o persoal e o colectivo. E, polo tanto, non estamos de acordo. O BNG, que sí defende os animais, posiblemente máis, ou tanto ou menos. Por favor, silencio. Por favor, mantede o respeto. Cada grupo político está expoñendo a súa postura e un centro comarcal é tan digno como un local. Por favor, deixade o rematar e xa será a noso portavoz o mesmo que lle rebata os argumentos que está utilizando. Por favor. Pode continuar. Por lo tanto, en esta colisión de intereses, insisto, público-privado, persoal colectivo, o BNG non está disposto a aceptar que se dean. E recordo, como pretendía recordar antes a xente deste pobo que ten un pouco de memoria e algo de anos, o cajastallo que se formou en este pobo cando foi a cuestión de poñer un chiringuito ao lado dun centro escolar deste concello. Daquela é simplemente un chiringuito, armouse a Revolución Francesa por acá. Ben, insisto, como no BNG estamos dispostos a apoiar medidas de salvagarda e de protección de calquera animal abandonado. O que non estamos de acordo en absoluto é en que os cartos públicos se utilicen de forma totalmente discrecional para manter proxectos que non creemos neles. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, buenas noches a todos. Yo creo que es importante mantener el respeto. Pero bueno, lo que vamos a debatir realmente es un tema de un crédito para hacer una instalación que todos creo que somos conscientes que el equipo de gobierno y el grupo político que lo sustenta llevaban en su programa político, como ya nos han reiterado por tercera vez en estos 2 años de legislatura. Pero nosotros lo que queremos, independientemente de debatir el fondo del tema, que ya hemos mantenido nuestra postura, que creemos que es más un tema de un centro comarcal que uno local y toda esta historia, nosotros lo que sí estamos en desacuerdo en que vayamos a una operación de crédito, de un superávit que al final se ocasiona porque una falta de gestión del equipo de gobierno, por no haber sido capaces de gastar ni la mitad del dinero que tenían presupuestado en inversiones reales y un 40% de gastos corrientes. Ustedes no han sido capaces de su presupuesto ejecutarlo y ahora nos vienen que esas prioridades que tienen en el presupuesto, obras que tienen contempladas, que no se han sabido capaces de ejecutar, aprobados por este pleno con el apoyo de alguna formación política, ahora nos vienen con otra operación. Creo que, independientemente de entrar a valorar el fondo del tema, que no tenemos ningún problema en entrar a valorar, pues lo que queremos exponer de primer caso es someter a pleno, primero, que entendemos que en los 2 años que llevamos de legislatura, si así puede llamarse, creo que cerca del 70% de las mociones presentadas por los distintos grupos políticos se han aprobado por unanimidad. Y creo que no es serio. Es legítimo, ustedes tienen la libertad de convocar y hacer el orden del día, pero creo que no es ético ni legítimo que, oiga, que nos traiga un tema de una operación de endeudamiento cuando el resto de las mociones aprobadas en su inmensa mayoría por unanimidad de todas las fuerzas políticas no han sido capaces o no han querido ejecutarlas. Entonces, lo primero, independientemente de entrar en el fondo del asunto, que os vuelvo a decir, no tenemos ningún reparo en entrar en él si al final hay que entrar, pero entendemos que es importante las formas, igual que entendemos y compartimos lo que dice el portavoz del BNG, que a veces hay conflictos o pueda darse ver que hay conflictos, porque la semana pasada han convocado, después de 2 años, por primera vez a la Junta de Portavoces para tratar 2 temas, uno de los cuales era el convenio que se quería firmar con la asociación a la que ya estaba adjudicada la gestión de la instalación que estamos hablando, convenio que nos quedaron de dar porque había algún problema jurídico según el secretario y a día de hoy no nos han entregado. Entonces, hacer una instalación que no sabemos cómo se va a gestionar ni lo que nos va a costar, yo entiendo y respeto su postura, la postura de la gente, todo el mundo, que, oye, el sacrificio cero, todo, yo lo respeto, pero creo que como responsables políticos lo que tenemos que velar por el bien común y por el dinero público. Pero fuera de esto, que vuelvo a decir, si tenemos que debatirlo, lo haremos en su turno de preguntas, lo que proponemos al Pleno y al resto de las formaciones políticas es votar primeramente la retirada del orden del día de este punto, porque entendemos que realmente para nosotros no tiene mucho sentido, es una falta de respeto para el Pleno y para todas las fuerzas políticas que han consensuado y hemos conseguido realmente durante estos 2 años votar por unanimidad muchas mociones que no se han ejecutado, que ustedes nos vengan ahora, es decir, lo respetamos porque está en su decisión establecer el orden del día, pero creo que también la nuestra es ser consecuentes y decir, oiga, igual que ustedes tienen derecho a hacer el orden del día, incluso adelantárselo a otras asociaciones antes de las fuerzas políticas, que entendemos que no debía ser lo correcto, pero bueno, es su forma de actuar, entendemos que nosotros también podemos decir que, oye, es algo que depende de las fuerzas políticas que aquí estamos sentados, como falta, creo, entiendo yo, de respeto a lo que es el Pleno y a los acuerdos que se han adoptado, votar primero la retirada del punto del orden del día de este punto. No vamos a hacerlo porque é unha proposta do Goberno. Yo creo que legalmente tienen que hacerlo, para ustedes muy posible. Podemos hacerlo con todas las cuestiones. Ben, vamos a continuar. Parece ser que é unha obrigación legal de facelo ao remate do debate, por lo tanto vamos a seguir o debate e vamos a seguir exponendo os nosos argumentos. Se me permite a portavoz, vou intervir eu tamén. Primeiro, te vou dicir unha cousa. Entramos no goberno con 3.200.000 euros de débeda que deixaron vostedes. Ao remate deste ano, gracias a ese... Si non sabes o que vou dicir, perdón. O remate deste ano, gracias a que Montoro nos obliga a invertir ese remate, que eu teño moitísimos concellos que vostede di que tan mala xestión, o teñen en Boiro, o teñen en Ribeiro, o teñen en todos os sitios, en Boiro de varios millóns de euros. Montoro nos obliga, ese ministro censurado por casi todo o mundo no PP, pero que manteñen aí, nos obliga a invertilo en débeda. E, polo tanto, vamos a rematar este ano, 31 de decembro, con 1.200.000 euros de débeda. En 2 anos vamos a pasar de 3.200.000 euros a 1.200.000 euros. Motivo polo cal queremos traer un creto de 650.000, non son varios cretos. É un único creto que se irá incorporando distintos proxectos que vamos a traer de un en un, porque somos moi democráticos e non queremos traer todos a vez e obligarles a votar a favor, porque vai un punto moi importante e tal. Vamos a traeros de un en un. Os dos centros educativos, o do centro de recollida de animais, o do campo de fútbol, que é o que ven en continuación, e todos así un, hasta sumar esos 650.000 euros. E ao rematar o ano, vamos a ter unha situación económica de débeda moi boa, excelente. E é un traballo que levamos realizado. Efectivamente, temos que ter conseguido que ese remanente fora menor. Tamén aprobamos os plenos, os orzamentos en agosto. Tivemos 4 meses para executar os orzamentos, se non foi solamente culpa nosa. E agora lle vou dicir outra cousa. O Concello da Pobra cree no sacrificio cero. O goberno do Concello da Pobra cree no sacrificio cero. Non quer mandar un solo can á Cancela de Ribeira, porque non ten sacrificio cero. Entón, partindo deso, queremos ter un centro de recollida, porque a día de hoxe, esa censurada protectora de animais polo o portavoz do BNG, resulta que nos fai un traballo excelente, que incluso económicamente... Incluso económicamente pon das súas arcas algo que a veces debería de poñer o Concello, e o o que necesitamos non é un centro de acollida de animais, un refuxio. O que necesitamos é un centro de recollida donde poderos ter durante o tempo necesario para que esa asociación faga o traballo de encontrarlle a adopción, a acollida. E non funciona igual si comarcal, porque comarcal está moito máis lonxe, non é tan fácil de encontrar os propietarios, moitísimos máis cans, é moitísimo máis difícil de manexar. Nos apostamos, evidentemente, pola adopción, a acollida e por encontrar os propietarios. E por eso queremos ter un centro de recollida no noso concello. E non digan que o traemos a última hora, porque isto xo trouxemos nunha moción e se nos dixo, tráiganos nun proxecto orzamentado para ver se podemos votar a favor ou non. Aquí temos o proxecto orzamentado. E temos unha proposta que o leve a protectora Moura, a xestión, como fan no Concello de Pontevedra, gobernado polo BNG, como fan en Cangas e como fan moitos outros concellos. Nos recomendou a directora xeral de Medio Ambiente, que era o Partido Popular, nun acto que nos convocou en Santiago. E nos dixo, a xestión idónea é a través das protectoras si existen. Cando non existen, habrá que buscar outras fórmulas, ou municipalizalo ou buscar unha empresa. Por lo tanto, vostedes o que están facendo, como fan moitísimas veces, é darlle voltas que si o crédito non debemos pedilo, que si non sei que si non sei canto, para non aprobar. Aquí o que se trae é un centro de recollida para levar a esos animais que estamos incumprindo a lei moitísimas veces porque non temos onde poñelos, porque ainda que a protectora Moura colabora moitísimo con este concello, resulta que hai veces que non están dispostos, evidentemente, pois cada un terá o seu traballo, terá as súas ocupacións e non están. E temos que telos pois atados na parte de atrás do concello, temos que telos no garaxe de protección civil e non queremos seguir facendo eso. Queremos ter seis miserables canís, seis solamente canís, donde poder ter esos cans cando aparecen e durante un tempo para poder conseguir a súa acollida, a súa adopción. Por lo tanto, non mareen a xente e a ver, isto sería tan fácil como estar todos a favor e nos poñemos todos a medalliña, e alguén de aquí aplaudinos todos. Pero non nos queren deixar poñernos a medalliña nós, porque non vai a ser que hai moita xente e moitos votos en xogo. Ben, e non vamos a entrar a decir cifras do que gastan outros concellos que apostan polo sacrificio cero e moi ben por eles. E gastan moitísimo máis do concello, do que vai costar este proxecto e do que nos vai costar mantelo, que, por certo, nos vai costar pouquísimo nese convenio que temos preparado ca protectora Moura e que nos gustaría ter traído aquí. Pero non hubo acordo suficiente porque cuestións xurídicas, por cuestión da propia protectora que demandan unhas cousas, o goberno tamén hai unha negociación antes de poder ter un convenio, ese é o seguinte paso. E se non están de acordo, tamén poden propoñer, pois, o municipalizamos ou o que sexa. Pero estas instalacións son imprescindibles, hoxe en día para o noso concello. Levamos 2 anos sufrindo todos, porque sufrimos os concelleiros, sufre Protección Civil que colabora con nós, sufren os policías municipais, sufren os voluntarios de Moura. Temos que ter un lugar donde deixalos, e non o temos. Gracias a que parece ser que van a votar en contra, pois non vamos a ter todavía, pero vamos a ter tarde ou temprano. O secretario que en caso de retirarse hoxe, obrigatoriamente tería que ir na siguiente sesión plenaria. Ten a palabra. Podes falar de novo, por favor. Bueno, simplemente teño aquí unha nota de prensa de 2010 donde se decía que Arousa Norte agiliza los trámites para mancomunar la perrera municipal de Ribeira. Isto foi hai 7 anos. Había un concelleiro ou un alcalde do BNG, penso eu, e penso que tamén había alcaldes do PP. Eran 4 alcaldes tomando unha decisión hai 7 anos porque consideraban que era imprescindible. 7 anos despois estamos na mesma situación. A situación é grave, como decía o alcalde, e non ten solución se non buscamos esta, porque non existe unha solución a corto plazo. A responsabilidade dos que estamos aquí é unha responsabilidade importante e política. Aquí, vir aquí a intentar emporcar, mesturalo todo, cando realmente detrás do que hai, o que hai detrás desto é simplemente un non polo non, porque todos os que están aquí saben perfectamente da necesidade imperiosa de contar con esas instalacións. Señora concelleira do PSOE, o informe é favorable, o informe de fiscal é favorable, non ten absolutamente ningún problema. Traemos ao pleno, como é o nosa obriga, unha proposta para votar Por o pleno da corporación, que é quen ten que decidir. Non temos que ter previa unha maioría absoluta, nunca se trae aquí unha maioría absoluta previa cando se trae unha moción, se trae unha moción, se propón, se vota, se discute e hai que ser valentes. Valentes, e non vir aquí a retiramos porque non quero dar a cara e non quero decir non estou disposta a dar solucións que son imprescindibles para a xente, para os veciños e veciñas. Se é non, pois que sexa non, con toda a cara. Vale. Bueno, o informe que me facilitaron a mí, no último párrafo vi que podería repercutir negativamente no período de pagamento. Bueno, no que me deron a mí, polo, eu non sei se hai outro informe que eu non teño que teña todos os parágrafos, non? Eu digo que non sea favorable, simplemente que o propio interventor fai unha observación. Eu creo, sinceramente, que antes de traer ao pleno pois unha iniciativa, nun goberno minoritario sigo pensando que se debía ter preparado con anterioridade e evitar pois todo isto. Vexo que parece ser que non o teñen, non o entendo como que entendo que é unha necesidade que sí, que os animales eu os coido, os teño, eu me criei con eles toda a vida, con todo tipo de animais, o sea, con animais nadie me vai a dar a mí precisamente moitos consellos, non? Porque crieime con eles, con moitos deles, e na actualidade tamén teño animais. Bueno, eu sigo dicindo que para evitar todo isto había que ter un acordo previo con unha forza política ou con distintos concelleiros, con tres concelleiros aleatorios ou como fora, e ter isto xa consensuado antes de vir a pleno. Eu, vostedes mismos, non teño máis que decir. Bueno, sabe vostede perfectamente que nunca se consensúa nada porque nunca din nin non, nin sí, nin todo o contrario. En este asunto, en calqueira. Entonces, que vamos a consensuar? Que é imposible. Que a portavoz, a palabra por do BNG. En canto consensuar con sí, non, que tanta gracia lle fai a xente que está por aí sentada, e que vostede fai as preguntas cando non corresponde. Usted non pode pedir consenso na comisión de seguimento, que son comisións horas nas donde vamos a buscar información. Ali non é onde se deciden as cuestións que teñen que vir ao pleno. É usted, non, un momentiño, estou no meu turno de palabra e se acaso usted respóndame despois non poño debate comigo. Eu estou... Eu que quero dicir, que vostedes o saben moi ben, que non é certo iso de que non se consensúen cousas porque temos consensuados uns e outros máis dunha cuestión. O que pasa que aquí hai xente que ten criterios, e ten criterios distintos e de vostedes. Non temos por que manter o mismo criterio. Seguimos dicindo dende o BNG que apostamos pola defensa dos animais hasta o 100% con todas as súas consecuencias. As súas consecuencias máis definitivas. O que non estamos dispostos é ser monicreques de ninguén, que pensen que o único proxecto que funciona é o que elaboran eles desde os seus orións. No, en absoluto. E quero lle recordar a xente, que usemos un pouco de raciocinio, por favor, e que xa van prácticamente 2 anos que empezamos con esta historia e pudemos haberla ido traballando entre todos ao longo do tempo, como xa dixemos, fago favor... Podíamos ir falando e arreglando ao longo do tempo, preparando todas e con das cousas. Insistimos, o BNG ten unha proposta de axuda e de coidado dos animais que ten que ver con algo comarcal. E se Ribeira non é boa, aquí hai máis dun ano que este goberno pudo poñer os loureiros na cabeza de buscar unha ubicación suficientemente grande para que este proxecto que traen aquí hoxe fora comarcal. En canto ao que fai outros concellos ou deixan de facer, non vou a intervir. Non vou intervir porque, lóxicamente, non o sei. Sei solamente de un. En este caso, cando usted cita o da Deputación de Pontevedra, a miña información é que a xestión está profesionalizada. Perdón, non dicen Concello de Pontevedra. Perdón. Sí, me equivoquei. O Concello de Pontevedra, a xestión estaba profesionalizada e as protectoras e as asociacións de protectoras de animais dan apoio voluntario. Esa é a miña información. Usted vai a plantexar a súa e, por tanto, que lle crean a quen queira. De calquera maneira, insistimos no mismo que dixemos desde o principio como proposta nosa. E quero recordar que en algunha ocasión alguén do equipo de goberno, esta vez sí do equipo de goberno, non como outros que se presentan como tal, sin selo, algunha vez alguén do equipo de goberno dixo que estaba no seu programa de tratar de facelo comarcal. Señores, tuveron unha oportunidade. Non lles gusta os de Ribeira. Están dispostos a gastar cartos, están dispostos a meterse na cuestión. Temos un superávit, según vostedes, suficiente para acometer esas. Sexan valientes, creen un centro comarcal de acollida con todas as garantías. E nós estaremos a esa disposición cando vexamos o proxecto, a memoria económica e onde se vai Por favor, por vale? favor. Aquí as cuestións locais para o BNG en ese tipo de cousas que son comunitarias, porque quen sabe se os pobres canciños que apareceron o martes nunha caixa son da Pobra, son de Boiro, son de Rianxo ou son do Porto do Son, donde queira que Silencio, silencio, por favor. Por eso que Silencio. máis dá, por eso que máis dá. Pero si poden vir de outros lugares, poñamos un centro que acolla todos os lugares. Podemos facer unha ciudad de máis de 70.000 habitantes, incluindo o Porto do Son. Non quere, non quere. E non, quen dixo que non quixéramos? No, estou falando cada que me está facendo Sí, pero estou dicindo que non só dicemos eso. Un centro de recollida é unha cousa e outro centro un refugio. Son cousas diferentes. É un centro de recollida para recollelos e cando a Policía Municipal encontra un poda Vou acabar o meu alegato. Non rematou. Entre, no. No, bueno. Bueno, a ver. Este é un pleno exemplar no turno de palabra que se Este é un concede pleno que faga falta, exemplar, e o este sabe é un goberno perfectamente. exemplar, e todos Bueno, estamos vostede non sabe por que non estaba no somos anterior, pero sí contrarios. estaba, e os seus compañeros estaban. Que no anterior non se permitía isto, de intervir sempre que é necesario. Ten a palabra, siga, que non lle vamos a cortar nunca. Non presuma do evidente, home, non presuma do que hai que facer. O que hai que facer é obligatorio, No, home, o que hai que facer é mentira, obligatorio. mentira, E ser democrático é mentira, obligatorio, non é unha mentira, regalía que nos mentira. entregue usted, non? Mentira. É A miña necesario obligación ser sería cortar o debate. Joder, non venga usted dicindo Pero teño un espírito democrático moito máis amplio do que A ver se me vai a perdonar agora a miña democracia ou non a miña democracia a vostede. Por Dios, home. Bastante tiene que darle clase nese sentido, sí, por favor. Sí, pois sí. Pois sí. Indudablemente que sí. Supoño que ao largo da súa xira por tantas formacións políticas é fácil que aprenda. Eu xiro, perdón, claro, perdón. Eu xiro por as formacións políticas, pero as ideas sempre son as mismas. Sin embargo, hai partidos que cambian. Toma. Ben, para rematar, o BNG sigue insistindo nun proxecto comarcal que podría haber sido precisamente este se vostedes tuveran a ambición e ademais quixeran contactar e falar con proxectos presentados en esta Cámara. Procede, Partido Popular. Bueno, es curioso que creo que todos respetamos, queremos respetar el bien de todas las personas y de los animales, y me sorprende que todos aquellos que están defendiendo la vida y el devenir de los animales no sepan a veces comportarse en un sitio como este. Con todo el respeto. Por favor. Non fixo esa mesma petición noutros momentos, cando estábamos co pleno tan cheo. Es decir, no seguimos creyendo lo mismo que hemos manifestado en ocasiones anteriores, queremos un tema comarcal, defendemos el bienestar animal. Quien se los dice tiene, yo tengo en mi casa tres y cuatro, no sé si llamarlos mascotas o personas, incluso, aunque a alguien le parezca raro, no le gusta. Creo que no estamos debatiendo eso. Entiendo que para ustedes es imprescindible un modelo de acogida y un modelo de seguimiento que tiene sus implicaciones que no han sabido o no han querido aclarar en todos los términos, porque al final esto todo tiene un trasfondo económico y de gestión, y entiendo que para ustedes, como usted bien dice, sea algo imprescindible. Para nosotros es algo importante, pero no es imprescindible. Y entendemos que, miren, la vez pasada, además, cuando el BNG, en junio del año pasado, como bien portavoz trajeron una moción donde proponían un tema comarcal y tal y cual, ustedes mismos decían que no estaban de acuerdo con un modelo donde había unas barreras de unas dimensiones determinadas, que hablaban de una extensión de, creo recordar, de 15 metros o no sé qué, para qué cual, y ahora plantean una instalación en las circunstancias en las que son. Creo que es una instalación que para hacer la gestión que ustedes querían, podrían haber gestionado a través de la mancomunidad o entre los alcaldes que usted tiene, es decir, y la buena relación que tiene con todo el mundo, creo que es importante seguir teniéndola, la gestión de otra manera. El problema muchas veces es no es cómo gestionar, sino que a veces es querer imponer el criterio de uno a los demás. Yo respeto el suyo, respeto a todo el mundo que quiere el sacrificio cero, porque yo tampoco soy partidario de sacar el bienestar a nadie, animal, mucho menos, persona, pero creo que al final, en un tema donde hay distintas formas de verlo, habrá que pensar que a veces uno, aunque quiera, no está en la posesión del criterio adecuado. Ustedes vuelven a traer por tercera vez, volvemos a debatir por esta historia tercera vez, que usted dice que lo van a seguir intentando, y me parece correcto porque ustedes así lo han defendido siempre, pero creo que también es igual de democrático, igual de justo que los demás tengamos nuestra opinión aunque no les guste. A usted, nuestra opinión y nuestro voto va a ser en contra. Retiramos, si hace falta, el tema de retirar el tema de la reproducción, tenemos que volver a debatirlo, no es un tema de posponerlo para el siguiente pleno, no tenemos ningún problema en ese sentido. Y luego decir, en principio ya es, el primer motivo de ser en contra ya es que entendemos que no debemos pedir un crédito para algo que ustedes puedan ejecutar en presupuesto. Entiendo que tenemos un remanente. Lo curioso es que ustedes hace unos meses presumían de tener un remanente estupendo por no haber ejecutado las obras. Al alcalde manifestó públicamente, y entonces está, que hoy era bueno amortizar deuda. Ahora parece que eso ya no es tan bueno. Ahora parece que lo importante es hacer otra cosa. Ustedes, como en todo, pues oye, cada día cambian de criterio en función de lo que tal. Es cierto que el presupuesto se aprobó en agosto del año pasado, pero es cierto que ustedes llevan gobernando desde hace 2 años y si el retraso es, no será por culpa de la oposición, será por culpa de ustedes conseguir o no los apoyos que en su momento tuvieron con el BNG, que al final es corresponsable en el presupuesto que se aprobó, aunque no se haya ejecutado, lo que ocurre, pero la realidad es la que es. Al final, lo que ustedes lo que no pueden estar un día presumiendo una cosa y la contraria. El que haya fondos para hacer esta actuación u otras distintas, porque realmente hay un superávit, el superávit no es porque haya habido, a nuestra forma de ver, una gestión fabulosa tanto en el tema de los ingresos como de los gastos, sino que no han sido capaces, o no han sabido, o no han querido, ojalá usted por donde quiera o donde prefiera, la ejecución del presupuesto, de su presupuesto en las obras que ustedes querían hacer. La verdad es la que es. Porque, oiga, un presupuesto, todos los ayuntamientos tienen superávit, incluso, como usted bien dice, el presupuesto que se presenta, que ustedes presentaron el año pasado, ya tenía un superávit previsto de un importe, el año anterior un superávit, pero que yo recuerde, o que yo sepa, creo que no ha habido ningún año en ningún municipio de la comarca donde el superávit suponga casi el 8%, el 6% del presupuesto, donde suponga el 50% de las ejecuciones reales, donde suponga... Eso al final, usted pone el tema por donde quiera. Lo que no tiene sentido es que hace 3 meses, cuando empezaron a hablar del superávit que tenemos, se pusieron las medallas y dijeron que es bueno el tener superávit, que es bueno amortizar deuda, y nos digan que, oye, pues no puedo comprar. Yo creo que ahí lo hay por lo que lo hay, tienen ustedes que, oye, la responsabilidad es por lo que existe. La normativa no es nueva sino que ya era de antes. Ustedes sabían lo que ocurre si hay superávit y lo que hay. Y entiendo, vuelvo a decir, que ustedes traigan temas para pedir préstamos y para tal, que es su responsabilidad del gobierno, hacerlo, proponerlo, pero bueno, estamos en un gobierno en las circunstancias en las que estamos y el nuestro también es aceptable. Les vuelvo a decir, no es un tema de tal, entiendo el sacrificio cero como un objetivo, no como un punto de partida. Se lo dice a alguien que tiene animales, que es responsable de sus mascotas y me gusta y cada vez tengo más, aunque a alguien le parezca mal, oiga, pero eso es lo que hay, pero creo que aquí estamos defendiendo un tema común, público y de responsabilidad política, no un tema personal. Yo puedo compartir personalmente muchas cosas, pero creo que estamos debatiendo otra. Y creo que el objetivo tiene que ser una instalación comarcal con un criterio unánime. Entiendo que cuando vamos a una instalación comarcal probablemente el problema que hay es que el criterio que ustedes tienen o que ustedes quieren, que además, por lo que se ve siempre, lo que quieren es imponerse a los demás, que es algo, pues oye, cada uno puede calificarlo como quiera, pero realmente siempre es así, porque deben pensar que tienen una superioridad en conocimientos o de cualquier tipo, es el que quieren imponer. Y probablemente a lo mejor cuando se habla de comarcal y hay otro tipo de criterios. Lo que sí es cierto es que ustedes mismos están planteando una instalación donde, vuelvo a decir, donde no hablamos de todo, porque nos van contando cuentagotas. Todos tenemos claro, pero al menos yo, Y la forma política que represento, que ustedes su objetivo es hacerlo sí o sí, y que van a volver a insistir en ello, pero también entiendo que, oye, hay otros temas y que nos plantean las cosas y nos traen, oye, el convenio no aparece, nos hablan otro día de 18.000 euros, que ya está adjudicado sin estar firmado el convenio, que no sé qué. Lo que sí es cierto es que hay una instalación similar en Ribeira. Perdón, por favor, si me dejan acabar, yo eso lo agradezco, pues si, oye, si quieren, no pasa nada, ¿eh? Donde es una instalación similar que el Ayuntamiento de Ribeira, por lo que yo conozco, creo que tiene un coste anual cerca de los 40.000 euros. Creo que el Ayuntamiento de Ribeira, como cualquier persona sensible, a nadie le gusta sacrificar a nadie, creo que no la gente eso, solamente es porque al final hay que poner un coto a las cosas. Yo a la asociación Moura, o a ustedes, hacia quien sea, que yo conozco gente y aprecio gente que tiene esos valores y ese ánimo de darlo todo por los animales, que no pueden defenderse, pero tienen la opción de cogerlo, presentarse, gestionarlo y hacer, oye, con ese dinero sacrificio cero. Porque todo el mundo es libre de proponerlo. Es decir, ahora, creo que tenemos que ser sensatos y buscar, vuelvo a decir, un sistema que tiene que ser, creo que en eso coincidimos con alguna fuerza política que está aquí, un tema comarcal, hacer instalaciones adecuadas, pero también lo que creo que tenemos que tener es suficiente flexibilidad para no imponer las posturas. Y creo que ya hoy en día, en nuestra comarca, hay instalaciones que similares a las que estamos planteando y que quien quiera puede gestionarla, porque realmente están deseosos que alguien vaya a gestionarla y que se comprometa con el sacrificio cero, costándole el mismo dinero, ¿no? Lo curioso es que parece que hay lo que ellos quieren conseguir y nadie va allí a hacerlo, queramos nosotros hacerlo. Que a lo mejor ustedes tienen la varita mágica, pero nosotros no lo sabemos porque no nos presentan documentación, nos lo dicen, el convenio no aparece y me parece todo muy bien. Pero nuestra responsabilidad como responsables políticos es tomar una decisión de una inversión de un dinero que no le vemos lo que ustedes dicen imprescindibles. Para nosotros es más imprescindible es un centro de salud que ustedes no quieren, es más imprescindible, es decir, acuerdos que se han adoptado aquí por unanimidad que tienen una implicación, y eso es algo subjetivo que van en las valoraciones de cada uno. Yo no voy a discutir con nadie si es una cosa más importante. Pero sí que lo que creo es que tenemos todo el derecho a tener una opinión igual que ustedes tienen. Yo se la respeto, no la comparto. En terceiro, cuando yo di, si ten máis argumentos, aporte, si non... No se preocupe, acabamos. Acabamos, pero íamos explicar unha cousa, mire. O do remanente e o superávit, presumimos del, e decimos que o íbamos a invertir, o explicou antes a portavoz. Non queríamos dedicarlo todo a débeda, como vamos a querer eso? Non, como vamos a querer eso? Queríamos invertir, no, queríamos, e está mentido, está faltando a verdade nese caso. E vou a volver a explicar o que se expliquei varias veces. Non é o mismo un centro de recollida que un refuxio donde pode haber un gran número de canís para moitos animais, aqueles que nunca atopan adopción ou non atopan casa de acollida. Eso pode ser comarcal, nós tamén apostamos por eso. Pero necesitamos a día de hoxe unhas instalacións aquí. E pregunta, como se fai? Que datos quer que lle dé? Eu lle digo como está funcionando hoxe en día. É un caos. Estou dicindo, porque un día se fan cargos de protección civil se é que hai voluntarios de garda, outro día se fan cargos municipales, pero os municipales depende da sensibilidade que teñan, o fan mellor ou peor, porque como non teñen obriga legal, non podemos obrigalos a recoller un can e leválo a ningún sitio, sí que teñen que pasar o control de chip, etcétera, etcétera, pero non teñen obrigación legal. Cando están os voluntarios de Moura, fan os voluntarios de Moura, cando non hai nadie, pois temos que atalo na parte de atrás do Concello, xa dixen antes, no garaxe de protección civil, e temos que estar así, pois, abusando, entre comillas, pois, de moitísima xente que hoxe en día pois, ten moitísimos cans na súa vivenda, cando podían estar aí, pois, un número de cans esperando ese tempo. A xestión dunha canceira a nivel comarcal, mire, vou poñer un exemplo. Arca de Noia, que é unha protectora tamén moi coñecida e que tamén ten desenvolto un gran traballo, tiña unha canceira, un centro de acollida, chamámoslle como queiramos, en Iroite. Deixou de funcionar pola distancia que había, entre outras cousas, pola distancia que había ao centro do pobo, porque é demasiado para o voluntariado ter que ir tan lonxe a buscar os cans, a intentar identificalos, a buscar o seu propietario. O que fai falta é cercanía neses primeiros momentos, nesas primeiras semanas, mes, donde se busca o propietario, donde se busca a casa de acollida e adopción. Non ir a unha canceira onde pode haber moitísimos cans e o porcentaxe de adopción disminuye moitísimo. E dicir que temos coñecementos superiores neste tema, sí, porque nos preocupamos moitísimos de telos, non porque somos máis listos que ninguén, pero nos preocupamos moitísimos. Fomos a moitísimas reunións con moitísima xente e falamos con moitísimas protectoras, non só con Moura. E sabemos o que hai e os problemas que hubo en outros concellos. Que vai pasar se non se aproba este centro? Pois terá que quedar para outra tal, tenemos que seguir esperando por Ribeira. Ribeira, eu non sei por que non saca, porque eu xa fun a dúas reunións donde estivemos varios alcaldes para falar deste tema e nunca máis se sabe. Porque eu sospeito que é porque botan contas do que costa o sacrificio cero e entonces non queren dar ese paso. Porque senón era moi fácil, xa que preparan uns pregos para que se presentara Moura, Arca de Noia ou a empresa que o leva que se chama Servigal, que se presentara quen quixera, efectivamente. Pero sobre o da xestión a través, volvo a repetilo, da protectora, volvo a repetilo que quede ben claro, o recomendou a directora xeral que do Partido Popular. Vale? Dixo que a mellor xestión sempre a través dunha protectora, se é posible. Evidentemente, nunha cidade na Coruña onde hai unha protectora suficientemente grande, pois non van a poder facelo. Pero en Ourense o fan, en Pontevedra creo que o fan, e se non o fan me da igual, o fan en Cangas e en outros concellos onde optaron por ese modelo. E é perfectamente válido e o permite a lei. Incluso destaca. Sí, pode intervir. Gracias por dejarme intervenir. Solo puntualizar dos cosas, creo yo. Ustedes, es decir, nos dicen, me parece bien, pero el tema de que no saben por qué lo sacan, yo me sorprende que ustedes quieran un sacrificio cero y nos digan que yo no juzgo, ¿no?, que no tengan ya un pliego de adjudicación o de concurso, de convenio con Moura, no sé si hay más o menos, sí que creo que al final es algo que va un poco en contra de la lógica antes de hacer un pliego de un concurso, de un convenio ya tenerlo adjudicado. Creo que va en contra de aquello que ustedes siempre presumen de la transparencia. No tengo nada que decir contra la Asociación Moura ni contra ninguna otra, porque, oye, no estoy en ella, sí que conozco personas que están y sí que valoro el trabajo que hacen. Ahora sí que creo que lo lógico es que usted mismo lo dice, si el Ayuntamiento de Ribeira dice que no tiene miedo a la sacrificio cero porque no hay forma de cuantificarlo, yo sí que sé, te puedo decir, el año pasado, el Ayuntamiento de Ribeira, el tema de la instalación que tienen en su municipio costó más de 36.000 euros. Si usted, perdón, si usted tiene un convenio o tienen claro que la Asociación Moura o otra asociación, yo debo decir, no es un tema personalizar ninguna, es decir, como lo que nos decía usted el otro día, con 18.000 euros consiguen el sacrificio cero, yo creo que lo más fácil es que, oiga, vayan allí, se lo planteen y el Ayuntamiento de Ribeira probablemente, oye, conseguirán, o le darán menos dinero y conseguiremos todos el objetivo. Y es más, probablemente, oiga, aunque den menos dinero, pues a lo mejor nos podemos plantear que el Ayuntamiento de Ribeira participe, el de la Puebla, perdón, participe en esa instalación para conseguir eso, pero lo sorprendente es que usted mismo nos diga el argumento de que el Ayuntamiento de Ribeira no se atreve al tema porque no sabe lo que va a costar, que ellos saben lo que le cuesta hoy, que son 36.000 euros, y ustedes me digan que sacrificio cero lo van a conseguir con 18. Oye, vayamos a Ribeira, ustedes comprometen, no, quien sea, se compromete con sacrificio cero de 18.000 euros, y oiga, y le digo más, como si cuesta algo más, y a lo mejor es interesante que el Ayuntamiento de la Puebla, pues oye, igual que va a ser, o debiera ser un servicio mancomunado, parte de su coste lo pague y lo sufrague. Pero oiga, lo que es lógico y tiene de sentido común es que la instalación y ciertos servicios que creo que tenemos que dar a la comarca tengan que ser mancomunados. Yo entiendo que hoy te queda muy lejos, pero también le digo, si ponemos aquí aquí mismo, el radio de un círculo en 5 kilómetros tenemos el Ayuntamiento de Ribeira, el de Boiro y el del Son. Creo que no es una distancia tan insalvable o tan complicada para dar un servicio adecuado, porque, oiga, algo tan importante como la atención médica a las personas se da con un servicio de ambulancia mejor o peor en un radio más grande. Y le digo más, perdón, y el último le digo, mira, hay una cosa curiosa que ya que usted saca el tema, me gustaría incluso que... Entiendo, lo vuelvo a decir, que ustedes tengan, aunque no lo compartan, una preocupación y para ustedes sea algo prioritario este tema. Para nosotros es importante, no, la prioridad, debo decir, es algo subjetivo de cada uno y yo no voy a entrar en palabras de historia. Pero sí que también nos gustaría, ya que sacan el tema, que nos digan, ya que no es obligación legal de la policía local hacer este tema, y entiendo que cuando lo hacen, tanto ellos como la Asociación Moura, la Protección Civil, incluso particulares que lo hacen, que hacen un trabajo honesto y desinteresado por el bien común, por el bien de los animales a los que encuentran, pero sobre todo por el bien común, me gustaría que nos dijeran por qué a la policía local hace 15 días se le obligó a una noche a ir a buscar, creo que eran unos gatos, y a trasladarlos a Boiro, dejar de hacer sus funciones en el municipio local, y se los obligó si no es legal, cuando debía ser voluntario. Y es más, nos gustaría saber, quién dio la orden y por qué durante una noche o determinado tiempo alguien de la fuerza pública que tiene que estar haciendo una labor distinta está haciendo eso. No decimos que no sea importante, lo vuelvo a decir, pero creo que si no es obligatorio legalmente, alguien está haciendo que se haga algo que no es obligatorio a las fuerzas públicas y que después incluso se le recrimina el día siguiente, y creo que incluso hay un expediente, una sanción o una historia en ese sentido. Vuelvo a decir, Respeto su historia, su postura, y oiga, creo que todos buscamos el mismo fin, pero os caminos son distintos. Ben, se vou dicir, é que precisamente o que acaba de contar é precisamente a situación problemática que temos. É que precisamente eso, o que acaba de dicir. E a orden se lle dou de que chamaran ao veterinario para que os viñera a recoller. Non sei se finalmente o levaron eles porque quixeron, pero a orden era chamar ao veterinario que se fixera cargo deles. Vale? Sí, bueno, a ver, bueno, a ver, por favor, en todo caso, silencio. En todo caso, os gatos foron entregados aquí, non os foron a buscar, ni nadie lle obligou, ni nada. Se deu instrucción de que chamaran ao veterinario e que os viñeran a buscar. E lle vou dicir, a ver, vamos a ver, sacrificio cero xa o temos, xa o temos. O levamos tendo prácticamente 2 anos. Por desgracia, quero recordar, non se sube, pero creo que non somente durante o noso goberno foi un animal para a Concellería de Ribeira. E foi porque ao principio non fomos capaces de habilitar un mecanismo diferente. Contando coa protectora Moura, conseguimos manter ese sacrificio cero, con todos os voluntarios e voluntarias, que moitos deles están aquí, os vexo e agradezco a súa presencia. Pero lle vou decir, o sacrificio cero se consigue con esos gastos da propia protectora e se consigue con gastos do Concello, a veces. En Ribeira gastan tan pouco porque teñen sacrificio. Entonces, si matas os cans e non os tes que manter ao mesmo tempo, é cando tes o gasto reducido. Así tamén, porque podes matar o primeiro día e xa non tes ningún gasto. Máis de 36.000 euros para empezar, porque o convenio que se plantexa é de 18.000 euros máximo. E se se gasta menos, non se vai a dar os 18.000 euros, se vai a dar menos. Se gastará en función do que se vaya gastando. E espere, espere, por favor, espere. Non podemos gastar máis porque aí tampouco collen máis animais, por desgracia, só temos seis canís. Calculamos que será ese gasto que habrá ao longo do ano. E lle vou dicir máis, vamos a ver. Un convenio para levar unha canceira, con quen o vamos a asinar na Pobra? Ca Cofradía de Pescadores. Vamos a asinar ca banda de música. A única protectora que colabora con este Concello, porque nos llevamos a dar na cara e decirlle: "No, vamos a chamar a outra protectora de fora", cando levanos facendo todos estos favores, traballando con nós todo este tempo. E que vamos a ver, de feito vamos a traer, xa os anuncio, convenios tamén coa cofradía, para tratar cousas do mar, pois vamos a tener un convenio coa cofradía, e vai ser coa cofradía porque non pode ser con outra entidade. Vamos a tener un convenio coa banda de música local para facer concertos polas aldeas, tamén yo anuncio. Por lo tanto, vai ser a banda de música. Podemos chamar a Moura para que faga os concertos? No, vamos a chamar a banda de música. Entende? Por lo tanto, no, por favor, a protectora que existe aquí neste Concello funcionando é Moura. E, por lo tanto, seguindo as directrices da súa directora xeral do Partido Popular, falamos ca protectora aquí. Non sei digamos, que lles molesta deso. E se non, pois sacamos a concurso, que se presenten empresas, que se presente Moura e sabemos tamén a ver quen gana, que tampouco temos problema. Porque non está adjudicado. Hai unha proposta de convenio de Moura que nos recollimos, nos analizamos, nos lle propuxemos cambios e por eso todavía non podemos traerla a pleno, pero xa traeremos cando chegue, se chega o día en que temos esas instalacións. E volvo a repetir o mismo, seguiremos con esa situación de caos, incumplindo a lei, porque non temos un miserable canil donde meter un animal. En Boiro teñen caniles. E isto non son máis que caniles e co mínimo que marca a lei para poder construílo, porque ten os seis caniles e ten a maiores un de cuarentena e ten a maiores un almacén e baño, etc. Porque nos obligaron a lei. Os técnicos da Consellería de Medio Ambiente foron os que nos dixeron: "Tedes que ter como mínimo isto, porque senón unha inspección pois, vos recriminarían non telo o suficientemente dotado". Como non teñen moitos concellos, e moitos concellos están na mesma situación que nós. Nos queremos dar un paso e ir por diante, pero non vai a poder ser, pois, ao parecer, polo menos por o seu voto contrario. Non sei se a portavoz quere dicir algo máis. Sí. Bueno, eso sei. Pero cada un vota en responsabilidad. Si vota en contra, está votando en contra de esto. Evidentemente. A ver si vais aquí como. Sí. Bueno, pois vamos a proceder a votación do punto, por favor. Votos a favor do decreto para construir o centro de recollida de animais. Catro votos. Votos en contra. Ben, non se aproba o punto. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Esto es lo que importa a la ciudadanía. Por favor. A ver, si van a marchar, por favor, desaloxen rápidamente para poder continuar coa sesión, por favor. Y con respeto, por favor, repito. Por favor. Con respeto. Ben, vamos a continuar. O terceiro punto da orde do día, pois é unha continuación deste que sería a aprobación do decreto extraordinario, neste caso para a rehabilitación e remodelación do campo de fútbol da Alta. Ten a palabra a portavoz, neste caso de Deportes, a Concellería de Deportes. Unha vez explicadas as cuestións económicas, pois a Concellería de Deportes explicará en que consiste, neste caso, o proxecto. Boas noites. Hai un proxecto para a instalación do campo da Alta que ascende a 121.527 euros con 56. Un proxecto de cota 4. O proxecto contempla o ranxo das gradas da cuberta, pero tamén a impermeabilización por detrás e, bueno, diversos arranxos da estrutura que sostén a cuberta. A recollida de pluviais e tamén o chan e a cuberta das cantinas. E, bueno, isto é todo polo momento respecto ao campo da Alta. A palabra do Grupo Socialista. Bueno, unha circunstancia como a anterior, é certo que o campo da Alta levan demandando, non sei se seguir, se esperar. Ben, acabo de solicitar a Policía Municipal que, por favor, diluya la concentración porque non teñen evidentemente permiso para facer unha palabra. Bueno, o campo da Alta. O campo da Alta é unha demanda dos deportistas que levan moito tempo en riba delas, non levan meses en riba delas. Xa deberían, pois supoño que, bueno, deberían de estar moitos deses arranxos xa feitos. Pero voume ao trato que antes decía que na comisión de seguimento non dicíamos ni sí ni non, ni todo o contrario. Na comisión de seguimento non deste mes, no anterior, convocousenos no campo da Alta. Aí estuvemos dous concelleiros do equipo de goberno e dous concelleiros de distintos, un concelleiro do Partido Popular e un mesmo. Alí se falaron de distintas melloras e incluso que había cousas que facer no proxecto, modificacións e cambiar ao mellor materiales que se poden deteriorar en menos tempo por outros de maior duración. Bueno, quedamos nunha serie, fixeros alí, falamos, estuvemos alí co arquitecto técnico bastante tempo, estuvemos intercambiando impresións entre as catro persoas que estábamos alí. Resulta que desde o mes pasado que foi esa comisión de seguimento, nunca máis se supo hasta ahora, hasta a orden do día do pleno, donde se nos presenta e ibas a facer modificacións, ibas a puntualizar unha serie de cousas, como, por exemplo, a recollida de aguas pluviais. Ali se nos dixo que as aguas pluviais se querían levar, pois, hasta o camping, se estaba falando co dono do camping. Resulta que chegamos á comisión informativa de onte e non sabemos se falaron co do camping, se van a recoller as aguas pluviais. Actualmente, imagino que caerán pola forma da gravedad, xa van directamente por filtración ao camping, pero non sabemos realmente nin o que queren facer. E despois queixanse que nós decimos sine non todo lo contrario, cando, bueno, fomos á comisión de seguimento un día que caía o sol a plomo e con ganas, e resulta que, ao final, bueno, pois, sentímonos ninguneados, ou polo menos eu síntome ninguneada, porque ningunha máis información volvemos a ter desde aquel día. A ver, as comisións de seguimento, neste caso, ese día, ou en este caso, bueno, pues, funciona como unha actividade recreativa dos concelleiros da oposición, porque o que falamos non se nos dou resposta nunca máis. O proxecto que se nos dou ese día é o mismo que se trae a pleno. E, por tanto, as formas importan. As formas tamén importan, as formas de facelo. Trátase de, cando se ten maioría absoluta, un pode facer como se facía en anteriores legislaturas. Creían que era prioritaria unha cousa, pois se facían, pero tiñan os votos para facelo. Pero vostedes pensan que teñen maioría absoluta, consideran que teñen maioría absoluta e non a teñen. Siguen tendo catro concelleiros, pensan que pensan. Entre se si é necesario para o Concello ou non. Ten que só Bueno, dicir eso. No, E o que está dicindo, por favor, por favor, Teresa. A ver, non será mentira, teñen catro concelleiros e pensa que teñen No, que unha mentira todo maioría de anterior. sete. Bueno, o mismo que no punto anterior. Non son as formas tamén contan e as formas tamén hai que cuidalas. E máis cando se está en unha minoría tan minoritaria. No BNG. Ben, entendemos que vamos a tratar de poñer cartos para conservación, mantemento, para repoñer a normalidade e as boas condicións dunha estrutura municipal que xa existe e que está realmente dañada, según parece. Lamento moito que a concelleira do PSOE denunciara aquí dentro dos asistentes que foi o BNG, o único que non asisteu a esa reunión no campo, pero, bueno, revisamos no Grupo Municipal do BNG, revisamos esta información que nos fixeron chegar naquela reunión que tuveron cos outros dos grupos da oposición. Realmente non podemos avaliar realmente os prezos, non sabemos si as obras que se van a acometer foron tamén consensuadas ou proceden dos colectivos que utilizan de forma cotiá eses instalacións. Non sabemos se vostedes saben si os colectivos que utilizan esas instalacións, llámese grupos, clubes de fútbol ou atletismo, comparten que os cartos que se van a investir vayan precisamente a esta parte, porque creo recordar que temos unha partida duns 34.000 euros ou unha cousa así que corresponden ao PAS de 2015 e que estaban destinados a ser ao cambio de gradas. Perdón, de cuberta. Bueno, xa me contestarán. De calquera maneira, o que nos causa máis sorpresa precisamente é que nós creemos que hai unha partida de PAS 2015 sin executar por 34 euros que serían para esa cuberta das gradas. Preguntamos e agora si o que se pretende facer é precisamente o que resulta non só da súa observación, sino tamén dos comentarios e información suministrada por usuarios cotidianos das instalacións. E tamén queremos decir que sabemos que para certas cousas que se pensan reparar con este diñeiro, hai a posibilidade de acudir a liñas de subvencións. Por exemplo, o que se refire á cabina de arbitraxe. De feito, parece ser que dentro desa liña de subvencións para cabinas de arbitraxe que abreu a Xunta de Galicia, hai unha solicitude precisamente para esas instalacións que, si as conceden, terán que ser aceptadas polo propio goberno do Concello. Así que entendemos que temos que dar mantemento e mellorar as instalacións que estamos a falar, e temos dúbidas sobre que o que se está os obxectivos que se queren conseguir que sexan precisamente os máis eminentes, os máis necesarios, os máis urxentes. O Partido Popular. Bueno, nuestra opinión básicamente y lo fundamental, independientemente del fondo de la cuestión, si es el mismo de antes, no somos partidarios de un crédito presupuestario, de algo que tiene que ejecutarse en los presupuestos y sobre todo de una actuación que realmente se pueden, no solo en lo que es la caseta de medición de la foto finish, como suele decirse, puede estar subvencionado por la Diputación o otro organismo en un porcentaje considerable. Creemos que la instalación hay que mejorarla, hay que cambiarla, pero creo que también hay que al menos tener el consenso de la inversión que se va a hacer con los distintos clubs que las utilizan. Y hoy por hoy, creo que lo prioritario, a nuestro entender, no es tanto eso como el estado lamentable en el que se encuentra el campo. Sí que había una partida de post para hacer otras situaciones, no era para la cubierta, que lo recordaré yo, era para otro tipo de historias que ustedes tampoco no han sido capaces de ejecutar. Pero bueno, creo que ese no es el debate de hoy, sino saber ver si realmente aprobamos el crédito para ese tipo de actuaciones. Nosotros al final vamos a votar en contra del mismo, porque queremos que realmente para pedir un crédito volvemos a la misma historia. Creo que tienen ustedes que primero hay cosas que se han aprobado en el Pleno por mayoría de todos los grupos políticos que se debían acometer. Ustedes dan hoy prioridad a eso, donde realmente a nuestro entender, siendo importantes las actuaciones, no son prioritarias, sino lo lógico hubiera sido ya que después de que tardaron un año en reparar las oletas que rompieron, ya lo hubieran acometido ese cambio al menos puntual y haciendo lo que fueran fases. En su momento nos dijeron también, cuando fue de post, creo recordar, que una de las actuaciones era muy urgente porque había un pilar que estaba en una gravedad extrema, tal igual, y la realidad es que sigue estando y gracias a Dios que son actuaciones que son interesantes, pero no son urgentes y creo que tampoco son, por lo que nosotros sabemos, consensuadas con todas las asociaciones o los usuarios de la instalación. Esta é a palabra a concellala. O proxecto do PAS, que eran 30 e pico mil euros, non recordo se eran 34, 32, non recordo exactamente, había unha partida de 1.500, 2.000 euros para arranxar a última das columnas da cuberta. O resto, casi todo, porque tamén estaba unha pequena para facer fixos os banquillos, o resto, casi todo, era para unha rede no fondo do campo onde estaban situados os árboles que frenaban o vento. Algo que foi solicitado polo Club de Atletismo. Unha reunión entre eu, a técnica de deportes, o aparellador do Concello e o presidente do Club de Atletismo. Nos solicitaron esa actuación. E non se está levando a cabo porque posiblemente vayamos a facer unha diferente, porque subiu unha posibilidade que xa lle presentaremos cando teñamos máis claro o que se pode facer ali. Ten a palabra, concelleiro, por favor. Ben, se non recordo mal, a este pleno veu o arreglo das gradas do campo de fútbol da Alta non hai moito tempo como unha necesidade imperiosa e bueno, isto é unha resposta non só a unha necesidade real, senón a un acordo plenario donde se decidiu que había que arreglar as gradas do campo da Alta. Ahora queremos arreglar as gradas do campo da Alta. Por que? Pois porque sí son moi inseguras, porque as columnas que as sosteñen están carcomidas polo tempo e polo salitre e pola falta de mantemento. Porque por atrás non está impermeabilizado e non teñen máis que filtracións nos vestiarios. Porque teñen moitísimas deficiencias en xeral e porque a recollida de pluviais é igual de necesaria, posto que caen detrás das gradas, pois sin ser canalizadas correctamente, e iso vai filtrando, porque é terra, e vai filtrando todo para os vestiarios. Os vestiarios, aínda que os pintes hoxe, mañán están casi igual, porque hai unha serie de humedades pois difíciles de atallar se non se soluciona a recollida de augas. Lle poden dar mil voltas á forma, a de onde saen os cartos, si son de orzamentos pois de unha maneira ou de outra, pero o que realmente importa é ir arreglando e dando respostas ás necesidades da xente. Se ustedes votan en contra de unha actuación tan necesaria que se trouxo a pleno, que ademais foi o seu partido, o PP, o que o trouxo a pleno, que agora se quere acometer a obra e que agora resulta que non vai ser, porque non sei por que razóns, eu só entendo dunha cousa, porque non son política profesional ni me dediquei nunca a isto antes. Si o vexo como unha necesidade da cidadanía de que sexan os veciños os que opinen sobre as necesidades dos veciños, sin colores políticos, moitas veces, e sin intereses de siglas, senón por necesidades reales, e por eso estamos aquí, porque conectamos coa xente e sabemos o que queren. E a xente quere ir a un campo que este en perfectas condicións, e pode estar ahora, pero si ustedes votan que sí, evidentemente. Por favor. Me gustaría dicir algo a señor concelleiro do PSOE, vamos a ver. Que, bueno, o que decís a Genoveva, aquí nin a comprobación plenaria, nin facendo reunión, nin facendo proxecto, nin solicitando suxestións, nin nada. Está claro que acordos son imposibles tomar con vostedes. Non queren, non hai outra contestación que esa. Vostede fixo unha apreciación ali e que tuvo en conta o arquitecto técnico ali, avaliou e decidiu que era mellor seguir co anterior. Pois parece que o que lle molesta as columnas de formigón ou de metal nas como se chaman? Nas cantinas. A mí me dá exactamente igual se é de formigón ou é de metal, o que quero que este ben. A apreciación do técnico finalmente foi que facendo o formigón encarecía o proxecto, que conectando directamente, se se conecta ben co chan, non vai a suplir o deterioro que teñen hoxe en día, e se fan as cousas ben, vai a funcionar. Pois eu sigo os criterios del e creo que os meus non valen, nin os seus, nin os de ningún dos que estamos aquí, que para iso el arquitecto técnico e para iso vale. As instruccións que podemos dar máis ou menos é, pois arregla hasta aquí, que é onde nos chegan os cartos, ou arregla aquí ou arregla lá, pero non como nin de que maneira, non? Penso eu, se poden, a veces, pois sí, si hai distintas opcións de distintos materiales, pois están máis caros, están menos caros, pero creo que é unha cousa tan pequena e insignificante para o que é o proxecto en sí mesmo que non ten sentido apoiarse neso para votar en contra desta proposta. Se lles convidou ali, efectivamente, se lles deu a oportunidade de falar co técnico, explicarle todo o que quixera para que o tivera en conta, igual que ten en conta que nos dixemos, e finalmente trae un proxecto que poden estudiar e mirar. Eu, ahora mismo, verdad que non me acordo exactamente por onde van as cometidas. Hai dúas, unha que sale hacia a Praia da Alta, que era para recoller e que non se erosione continuamente aquela esplanada de terra, e a outra quero recordar que efectivamente vai polo camping. Foi a última información que tiven. A verdad que non me preocupei de ir a mirar no plano si vai polo camping ou non, pero porque confío no técnico e xa non me preocupo esas cousas. Os problemas se van a solucionar. Eu non sei, a verdad que non sei que temos que facer para conseguir aprobar algo aquí que se sea necesario para o pobo. Pero bueno, hai demandas dos clubs, demandas da xente, críticas no Facebook, críticas no pleno, críticas rodas de prensa criticándonos para facer esta obra e cando traemos resulta que non, que é un crédito, bueno, igual, fagan o que les parezca oportuno e cada unha a súa conciencia. Ten a palabra. Eu non digo que a obra non sexa necesaria, é que non sexa demandada pola xente que practica o deporte. Eu digo, estou criticando as formas. O proxecto que se nos dou foi un proxecto de hai mes e medio, de cando estuvemos ali, aproximadamente. Había cousas feitas sin especificar, o sea, ou nos engañou cando estábamos ali, se había... O proxecto que se convocou o pleno e poden estudiar o que queiran no proxecto. Eu teño aquí... Pois estudio o que queiran no proxecto, e mire. Claro, pero douseme hai mes e medio, cando había cousas pendientes... No, pero ese non... A mí foi o que se me dou. Pero vamos a ver, o proxecto está subido, xestiona e creo que se demandou todo o que non sei. Pero está subido a xestiona para que consulte o que queiran. O proxecto de mes e medio. O proxecto, cando había cousas pendentes de falar e de puntualizar, é que non se modificaba, de feito preguntei antes na comisión informativa, que non se había modificado nada, que era o mismo proxecto. Home, pois entonces non se ven ali. Entonces non fagan comisións de seguimento. Estou dicindo que se tuveron en conta as súas suxestións e o técnico as estudiou e as agradecemos moitísimo. Como non vamos a facer eso? Pois non veña a próxima vez se non quere, Dios mío. A ver, imposible son as formas que utilizan vostedes. As formas excusábamos de ter o lío que se tuvo hai un rato. Un proxecto se cambia 500.000 veces. Sí, non podemos estar informando cada vez. Se presenta o proxecto inicialmente, se fan sugestións e despois o técnico fai o proxecto e se lle presenta para a aprobación do pleno. E facemos o traballo perfectamente neste caso. E ainda así non vale, nunca vale, nunca vale. Da igual, sí. Bueno, eu tampouco vou insistir máis, eu sigo dicindo que as formas a mí non me parecen as adecuadas. Hubiéramonos, si vostedes antes de vir ao pleno hubieran consensuado os proxectos que vostedes teñen previstos, hubiera sido todo máis fácil para todos, porque eu non creo que sexa as formas de, a través de Facebook, de WhatsApp, que veña xente para intentar coaccionar os grupos da oposición. Hombre, a ver, pois, non sei, sería a Santísima Trinidad, me imagino que ven a Santísima Trinidad e dixo que viñera. Pois seguramente foi a Santísima, estou convencida que foi a Santísima Trinidad. Sería. Bueno, claro, seguro, Non dixo, eu tampouco, por eso, non dixo como mismo, na conozo, dixo mismo que perdón, Pepe, non dixo mismo noutra situación que estuvo pleno cheo, non dixo mismo. E aí sí que hubo coaccións e de que sí. Bueno, eu non me sentí coaccionada nunca, a excepción ao mellor de os seus. Hoxe sí me sentí coaccionada na miña libertad de poder expresarme e de poder decir o que penso ao medo posterior que despois, bueno, a mí xa me pasou, eu teño unha experiencia personal. Ah, ahora non me vai a decir que mentira. Ahora, por lo tanto, tratín de coidarme bastante. Ese no punto de Bueno, pois no, bueno, nada, xa acabei. Polo BNG, por favor. Ben, alégrome que un grupo político, ao menos un en esta corporación, descubriera la opinión de los otros y lo que piensa la gente. Vamos a ver, eu insistía en que a mí o proxecto me parece obligado o cumprimento porque as instalacións están mal, temos que mantelas vivas, tenemos que mantelas de pé, polo tanto, máis pronto que tarde, había que meterlle mano. Pero preguntei precisamente, aunque quizás de unha forma excesivamente cándida, como se habían marcado precisamente esos objetivos, porque sí que me comentaron o con relación, ou falaron con relación ás subvencións da Diputación, pero que sabemos desa cabina de arbitraxe, a de photo finish e demais? Para entidades municipais non hubo ninguna línea, non sei se hubo para todos, pero para entidades municipais non houbo. Nos non nos presentamos, por lo tanto. Terá que habela que podan aparecer os concellos, porque finalmente, si ali se coloca unha cabina de arbitraxe, terán que dar vostedes, por favor, estou falando co alcalde, si vamos a convertir isto nunha barra de bar, Cuidado, por favor. Eu supoño que sea, bueno, porque non é igual, vou rematar. Nos entendemos que o ideal sería ter o convencemento de que as obras que imos a aprobar aquí hoxe, non tanto os cartos, que supoñemos que son acaídos ás obras que se van a rematar, se van a facer, sexan precisamente aquelas obras que aqueles que son máis anciáns no uso das instalacións demandan. E iso lle respondo que o demandaron públicamente en moitas ocasións e tamén en reunións que tivemos con eles, de borrarse das gradas. Evidentemente, como decía esa concelleira, melloras hai máis que facer, por suposto, habrá máis que facer, pero isto parece a máis urxente a todas luces. Son seguinte palabra, o Partido Popular. Bueno, yo solo creo que tenemos que darle las gracias a ustedes porque son los únicos conocedores de la verdad y de lo que la gente quiere. Los demás debemos ser unos inconscientes, que estamos en una burbujita y no tenemos un conocimiento de nada. Ustedes son los representantes de la verdad absoluta. Pero creo que, miren, nosotros hemos en su momento presentado una moción para arreglar el tejado, la cubierta de las gradas de la Alta. Pero es que ustedes tardaron un año en arreglarla. Y creo que realmente las han arreglado. Nosotros lo hubiéramos hecho así, nosotros hubiéramos seguido haciendo lo que se hizo la vez pasada, aprovechar para que hay una rotura, sustituir las uralitas que incluso son, como todos sabemos, contaminantes por el tema del ambiente y sustituirlo por una cubierta metálica. Ustedes pueden marcar las prioridades que quieran. Creo que todos estamos de acuerdo en el tema de que hay que mejorar todas las instalaciones, pero creo que hay una cosa que es obvia. Las actuaciones que deben hacer deben consensuarlas. Primero con los usuarios de la instalación. Y a nosotros nos consta que hay asociaciones y clubes con los que no han hablado. Y segundo, creo que después, una vez que quieren acometer obras que siempre son Va a beneficio de todos, no hay duda de ello, tienen que buscar vías de financiación donde nuestro concello resulte, pues oye, esa carga tan grande no sea tan costosa, yo lo digo. No sé cómo lo han hecho, pero el Concello de Boiro tiene un presupuesto de cambiar la cubierta del Polideportivo Santa Valle, y la Diputación de La Coruña creo que la da el 60 o 80%, creo que es un tema de gestión. Y ustedes tendrán que ver cómo lo hacen o no lo hacen, yo desconozco cómo se hace, pero sí que realmente creo que lo que nos pueden plantear es una actuación que al menos sí que nosotros somos conscientes, porque hemos preguntado donde ha habido asociaciones incluso a los que nos haya preguntado, y donde se puedan acometer en parte o por fases distintas actuaciones que para nosotros hay otras que son más prioritarias, porque oiga, no sé cuánto hace que no van ustedes por allí, pero el campo está hoy mismo impracticable. Realmente se recuperará, pero hoy está impracticable. Ah, bueno, pero si esperamos a que jueguen dentro de un mes, oiga, yo no sé, pero hace un mes también estaba, hace dos, ahora. Ojalá, mire, cuando tengan que utilizarlo dentro de 15 días esté perfecto. Sí, ojalá, yo no le diría que no lo esté, pero estoy diciendo lo que tienen ustedes hoy. Nada más. Si a usted le parece mal, que nosotros presentamos una moción para recordarles que tenían las cubiertas de la cubierta deterioradas, rotas desde hacía un año, pues oiga, no pasa nada. Que ustedes después las arreglan, sí, un año después, y, pues, sí, pasa, y esto es todo así, no pasa nada. Pero cada uno puede coger la realidad y pintarla como le da la gana, pero la realidad es la que es. Nosotros somos claros, no es un tema de tal, volvemos al mismo momento, intentamos para una instalación que hay que mejorar, pero donde entendemos que primero hay que buscar la cofinanciación con otras administraciones, y segundo, que creo que el tema de endeudarnos, discúlpenos, pero primero creo que debían haber consultado con los usuarios, segundo con las fuerzas políticas y tratar de consensuar la actuación. Son ustedes, hacen las cosas como les parece, cada uno puede juzgar mejor o peor, pero sí que creo que nuestra forma de ver no es la adecuada. La palabra, concelleira. Con vostedes é imposible consensuar absolutamente nada. Nas comisións informativas non se di absolutamente nada. Non lle interesa saber casi nada e, dende logo, non están dispostos a chegar a consenso ningún. Esa é a realidade. A poden disfrazar como queiran, pero a realidade é que vostedes están traballando polas súas siglas, non polo pobo. E o pobo lle vai a pasar factura, porque ya ten que pasar, inevitablemente. Vostedes saben perfectamente que os clubs están de acordo nestas obras, porque non fai falta facer unha reunión para saber que queren que se arreglen as gradas, porque o dixeron desde o primeiro momento. É mentira que estuveran un ano sin arreglar. Houbo un temporal e levantou a uralita e se arreglou cando se pudo arreglar. O campo estuvo en perfectas condicións hasta finalizar a temporada. A finalizar a temporada, houbo dous torneos seguidos. Houbo moito trasiego polo campo e se deteriorou. A parte, pois, influíron unha serie de condicionamentos. Pero o mantemento do campo é impecable e cando remate este período de actuacións no campo vai a volver a estalo. Evidentemente, teñen a liberdade de votar o que queiran, e claro que estamos en minoría, é evidente que estamos en minoría, non olvidamos nunca, e no noso talante está consensuar e falar, pero no de vostedes non. Entón, así é imposible. Son obras que o pobo merece, que o pobo reclama e que o pobo quere, e se non se fan é a súa responsabilidade. E non teño máis que engadir a isto. Quería facer unha petición ao portavoz do grupo do BNG. Cando aluda ás miñas palabras, pido un pouco de respeto porque eu, neste pleno, sempre me dirixo en lingua galega aos demais, que é a lingua que estou obligada a empregar. Cando me traduza ao castelán, pois non o faga con tan pouco respeto porque eu nunca o faría con vostede. Eu non falei en castelán, falei en galego. Na miña vida privada falo os dous porque teño dereito a facelo. Na miña vida como concelleira deste concello sempre me dirixín ao pleno en lingua galega. E lle pido, por favor, que non trate de ridiculizarme traducíndome ao castelán, con ese tono que vostedes soen empregar e que non entendo ese sentido do humor que a min non me fai gracia ningunha. Por favor, ten a palabra o socialista. Has acabado, perdón, sí. No, perdón. Votos a favor da proposta? Sí. Bueno, sí, ten unha palabra. Asegúrolle á señora concelleira Genoveva Hermo que si leí unhas palabras en castelán que vostede non dixo, sinto moitísimo, non había o máis mínimo desexo de burlar de usted nin hoxe, nin onte, nin pasado mañán. Asegúrolle que se o leín en castelán, a pesar de ter aquí unha copia fotografiada da acta do pleno, foi totalmente involuntario. Non dubido que vostede é respetuosa co idioma e con todos os idiomas que queira falar. Por lo tanto, repito, se en algún momento lle pareceu que cando falei ou citei seu testimonio o facía para burlarme de vostede, teña a máis absoluta certeza que non foi así e pido todas as disculpas do mundo. Sinceramente. Vale, acepto as súas disculpas, pero quero decir unha cousa, por favor. Acepto as súas disculpas, pero me extraña moito que vostede, que se expresa sempre en galego, precisamente para decir palabras desta concelleira, as haya traducido ao castelán. E por favor, que non volvas. Por favor, xa pediu disculpas, en todo caso, seguimos. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a proposta con sete votos a favor, cinco en contra e unha abstención. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é un convenio de cesión de uso da praza de urbanización da Areal. É un convenio que tenemos aquí para regularizar unha situación que se estaba dando, no que o Concello, pois, se facía cargo do mantemento, limpeza dese espacio, pero nunca hubo nin unha cesión, nin non se sabe moi ben cal era a situación legal. Sí, creo que xa se explicou tamén na comisión de seguimento, no, perdón, na comisión informativa, se incluiu un punto donde o Concello nunca se había facer responsable de obras para corregir deterioros ou infiltracións que se podan dar no sótano do edificio, que en parte del está debaixo da propia plaza, e, polo tanto, nós nos comprometemos ao mantemento da superficie e o que pase dentro do edificio e as dependencias privadas, pois é responsabilidade dos propietarios e propietarias do edificio de vivendas. Ten palabra a portavoz socialista. Bueno, nada que obxectar a esta regularización. Ahora que sí, o portavoz do BNG na comisión informativa onte dixo que os veciños non estaban enterados, os propietarios das viviendas ali, rogou que o Concello se cerciore de que efectivamente as persoas propietarias que viven neses edificios que teñan a información suficiente para poder cambiar a titularidade. Ben, creo que xa o explicou o secretario cal vai ser o procedimento, que terá que ser con bueno, un acta donde recolla que a persoa que se asina o convenio está suficientemente capacitada para facelo legalmente feito, e tamén unha acta donde se aprobe este convenio. Si non, non vai ser posible, non sei se quere facer unha operación, secretario, pero xa o aclarou na comisión informativa. Ten a palabra o BNG. Ben, sí, é certo que comentei eso, pero engadín precisamente que era desexable que os que iban a asinar tuveran a representatividade e se comprobase que tivese, faltaba ese dato. De que maneira, quería facer tamén outra pregunta. No primeiro punto, onde se fala nos termos do borrador do convenio informado pola Secretaría, non teria que estar aquí un informe da Secretaría Municipal ao respecto do convenio? Pregunta. Digo, Como? o informe que a Secretaría Municipal debeu dar a respecto deste convenio. A ver, consta no primeiro punto da proposta. Vostedes din, primeiro, aprobar a suscripción por parte do Concello do convenio para a cesión do uso da praza interior da urbanización Arenal nos termos indicados no borrador do convenio informado pola Secretaría Municipal. Sería convinte Eu ou sei non? Eu sei que está en gestión, eu como me manexo por gestión, pois non sei, no gestión está, creo. Estará en algún lugar. Bueno, igual. Sí, Por lo demais, únicamente solicitar, lógicamente, que se salvaguarde debidamente os intereses da cidadanía do Concello de Foz do Caramiñal no convenio que se vaya a asinar, e máis nada. Gracias. Por o Partido Popular. Bien, pues nosotros estamos en contra del convenio por una cosa que creo que es sencilla, es decir, los propietarios del terreno son quienes son, que tienen sus derechos en el subsuelo, y entiendo que independientemente de que el ayuntamiento no se haga cargo de las posibles filtraciones que haya en el futuro, si las hay, que es lo lógico y natural, también creo que debemos salvaguardar los intereses del Concello en el tema del mantenimiento de una superficie que quien no la dispone y lo utiliza es quien lo utiliza para su uso y disfrute, que es realmente tanto las áreas comerciales que ahí están situadas como para los aparcamientos, y realmente donde incluso hoy en día hay una señal de prohibido, dirección prohibida para el resto de los ciudadanos, y que en su día no será solo un tema de pintados y señalización, que si fuera eso pues tampoco tendría mayor problema, pero que mañana va a ser un tema de reposición del asfalto por el tema del arrastre de los camiones y por otras también circunstancias que entendemos que quien tiene que sufragarlos son los que tienen el beneficio del uso de una plaza que realmente está básicamente restringida para los usuarios de esas instalaciones, que son los que realmente acceden a ella. Bueno, digo, estamos regulando unha situación que xa ven creada desde o goberno anterior. O mantemento e a limpeza e viaria e todo é do Concello. E esta situación estaba dando de facto. Digo, estamos regularizando e asegurando que non temos competencias no que se suelo. Creo que, independientemente que haya buena voluntad por parte de la corporación, del ayuntamiento, de pintar las líneas y señalizar y toda esa historia, que entiendo que siempre debe haber en todos los ámbitos del Concello, sí creo que estamos asumiendo en nuestro documento es una serie de mantenimientos que después ya no es un tema voluntario, sino que es obligatorio. Estamos asumiendo por parte del ayuntamiento una serie de cargas a cambio de ningún beneficio, cuando los beneficiarios son quienes sean. Y que realmente, independientemente de la salvaguarda de las filtraciones, que es algo importante, porque realmente en caso de haberlas, sería un coste grande el repararlas, creo que hay otra serie de costes que tampoco debemos asumir, porque cuando los beneficiarios en la plaza en su momento se construyó y se dejó para beneficio de quien fuera, que tendrán que, igual que disfrutan la propiedad hacia abajo, tendrán que asumir el tejado. Esto es como si en una vivienda, realmente todos sabemos que en una comunidad de vecinos todos tenemos nuestra parte alícuota del tejado, independientemente de que vivamos el primero. Ahora, si ustedes deciden que el ayuntamiento pague el tejado para que los demás se beneficien, pues cosa suya, nosotros no lo compartimos. Pero non o comparten, pero compartimos, porque de feito esta urbanización se fixo durante o goberno do Partido Popular e o problema é que non hubo unha regularización correcta da urbanización. Si non, non teríamos, perdón, si non, non teríamos este problema. E temos un problema, porque senón a outra alternativa é non facela pública e que se peche o uso público, que tamén o poden demandar ou non sei que solución podemos buscar. Que eu creo que é de interés público que toda a praza no seu conxunto siga sendo utilizada por as persoas e cidadáns e cidadáns da Pobra e, polo tanto, nos faremos cargo do mantemento da superficie, como intentaremos tamén regularizar o da praza de Manuel Escurís, que tamén foi outro acordo que firmaron vostedes e que sí que non se podía firmar, porque se firmaba a posesión do terreo, cando debaixo estaban os garaxes, e despois sí que reclamaron o arranxo das infiltracións. É dicir, aquí o que estamos tratando é de poñer en claro unha situación que hasta ahora non estaba e non foi xestión nosa, evidentemente. Pero bueno, No es un tema de la negociación. Yo entiendo que la propiedad del terreno es de quien es. Y entonces, el propietario del terreno, si quiere ceder o lo cede, pero tiene que ceder el terreno o al ceder el uso de la parte superior cuando el beneficiario es de la parte inferior, y cuando ese uso es una zona que no es de tránsito, sino que es para lo que es, yo entiendo que debe asumirlo quien es el beneficiario de su ayuntamiento o los vecinos de la Puebla. Realmente no es ni una zona de tránsito, sino que es casi un aparcamiento reservado para unos centros comerciales y para una entrada de dos aparcamientos privados. Ustedes entienden que eso tiene que ser, que el ayuntamiento tiene que pagarlo, me parece muy bien. Nosotros seguimos entendiendo que eso no está. Cuando se habló del edificio Escurís, nosotros le dijimos y volvemos a reiterar las dos veces que se habló que seguimos entendiendo que la propiedad es del propietario, el secretario de los propietarios de las plazas de garaje, no del ayuntamiento. Ahora, el secretario entiende lo contrario, nosotros no vamos a decir nada, pero sí que seguimos entendiendo que asumimos unos gastos que realmente no corresponden. Nosotros somos 5 de ellos. Non está o Guillermo, ten a palabra. Algo máis? Bueno, eu nada que decir, simplemente acabo ahora a escoitar ao voceiro do Partido Popular, ven á cabeza, nos collemos a titularidade pública, non, da praza, pero se queren tira... O uso público da praza. O uso, non é titularidade. Ah, no, digo, porque no momento, imagínate, que queren tirar a urbanización e facela, os veciños tamén terían un problema se a titularidade fora pública. Un convenio para o uso público e de mantemento da superficie. Solo de, sí, un convenio. Bueno, polo BNG, algo máis, nada máis. Votamos a proposta, por favor. Votos en contra e apróbase. Pasamos ao siguiente punto do día. que un recoñecemento de compatibilidade da traballadora Lorena Pernas Cortiñas, pois é a, nunca me acordo, logopeda do centro do campo, sempre confundo pedagoga logopeda, que solicita pois que se lle recoñeza esta compatibilidade para desempeñar un posto de traballo complementario, digamos, pois, como profesora asociada na Universidade da Coruña. E, bueno, nos non hai ningún problema mentras cumpla co seu horario e, bueno, legalmente é posible e non temos ningún problema para aprobarla. Ten a palabra o voceiro socialista. Tampouco ningún problema, si cumplindo coa súa responsabilidade do seu horario, felicitar a logopeda por, bueno, pois, por dar clases dúas tardes na universidade, me parece excelente. Polonia. Hola, boa noite. Desde logo, a mí me parece louvar sobre todo que a persoa teña o interese e a preocupación de solicitar a compatibilidade, porque realmente este tipo de cousas de compatibilizar dous traballos faino moitísima xente, incluso no sector público, e nunca pide a compatibilidade. Entón, neste caso, aparte de que, bueno, segundo decía o secretario, é prácticamente automático, a nos parece ben e, ademais, creo que debemos dar os parabéns a Lorena Pernas por facer as cousas como se debe. Ben, gracias. Polo Partido Popular. No. Votos a favor. Apróbase por unanimidade e temos un pequeno descanso. Tengo que quedar pendiente la comisión.